A vaca. A vaca é o símbolo da paz. Val máis o que significa unha vaca que o que simboliza un león rampante. Xa o dixo un dos nosos economistas: o árbore xenealóxico dunha vaca de leite é máis útil que o árbore xenealóxico dun aristócrata. A vaca esqueceuse dos cornos e danos o seu traballo, o seu leite, a súa carne, o seu coiro e a carne e o coiro dos seus fillos. Non nos pode dar máis. O can será o amparo dos ricos, que defende a propiedade do amo e ladra aos pobres que van polos camiños. En troques a vaca é o amparo dos pobres libres. Os concursos de vacas leiteiras valen máis que os concursos de belleza. A nosa vaca ten o pesebre en Galiza e os tetos en Madrid. E o que non lle dá de comer a unha vaca non ten dereito a mochila. As señoritas que choran pola morte dun can ridículo non comprenden a dor dunha familia labrega cando lle morre unha vaca. Se non fose polo leite das vacas, a piolleira das cidades morrería desnutrida. A vaca é a ama de cría da humanidade. O día que nós emitamos papel moeda, non estamparemos nel o retrato dos políticos, nin dos sabios, nin dos artistas. Estamparemos soamente a figura dunha vaca, como símbolo da nosa economía humanamente distribuída. O día que Galiza sexa unha comunidade cooperativa, ergueremos un gran movimento cunha vaca en bronce dourado. Tamén hai razas de vacas, e a mellor é a nosa. O día que seipamos o que vale unha vaca, Galiza quedará redimida. O peixe. O peixe é un dos símbolos de Cristo. O peixe é a prata do mar feita carne. Cada peixe ten a sustancia do seu mar. O peixe do Mediterráneo sabe a carne civilizada e xa decadente. O peixe do Atlántico, un mar terriblemente salvaxe, sabe a sal de vida libre. O peixe galego trae nas frebas da carne as mellores esencias do océano. Canto custa criar un quilo de carne de vaca? En troques, a carne de peixe críase sen coidados nen gastos. A pesca era un traballo nobre e xeneroso. Por algo, Xesús de Nazaret escolleu para seus apóstoles a 12 mariñeiros. Mais agora péscase con dinamita. Cando naufragaba unha lancha, morría o patrón, xunto cos compañeiros. Agora o patrón chamase armador e nunca morre afogado, porque xa non vai ao mar. A pesca en Galiza ennobrecerase de novo cando retorne as maneiras colectivistas da nosa tradición mariñeira, fondamente afincada no cristianismo. O que queira Quiñóns, que xogue a vida no mar. O fisterre galego, a punta máis avanzada de Europa, fíxose para pescar. A xente da meseta só o coñece as momias de sardiña en ataúdes de folla de lata ou en tambores de madeira. O día que teñamos un gran porto pesqueiro e vías de transporte lixeiras e baratas, toda España comerá peixe fresco. A España que morre de carne de porco revivirá pola carne de peixe galego. O día que Galiza sexa nosa, os mariñeiros vivirán na fartura.